1:08 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, Tennessee, e iso quere dicir que xa son as 8 pasadas en Vigo e comezamos unha nova emisión en directo do Bar Celeste, a primeira emisión en directo de 2026, na que falaremos de algunhas cousas importantes relativas á actualidade do Celta, esa vitoria contundente fronte o Valencia, contundente, penso que un pouco abultada ademais no resultado, pero un bo comezo para este ano 2026 no Bar Celeste, porque falaremos dunha nova vitoria do Celta na casa e, bueno, pois tamén podemos comentar algunhas das novas que teñen que ver co mercado de fichaxes. Está a falarse moito de diferentes cousas e, bueno, diso falaremos hoxe no Bar Celeste. Feliz ano a todos e a todas os que esteades por aí afora escoitando o Bar Celeste. Xa sabedes que podedes participar, como sempre, a través do chat. E hoxe temos varios convidados, comezando polo meu amigo e cofundador do bar, que está en Vigo e xa preparado, Fernando Rodríguez Estévez. Feliz ano, Fernando, que tal? ¿Qué tal, Antón? Feliz año para ti también. Efectivamente, coincido en que bueno, la victoria es exagerada para lo que sucedió, luego lo analizaremos. Y un saludo también a todos los oyentes desde todas las plataformas en las que estamos, pues Instagram, YouTube, Facebook, Evox y bueno, y Spotify. Un saludo para ellos, feliz año y un año que empieza frío aquí en Vigo. Pero bueno, como dices, una victoria muy importante que realmente al Celta lo deja muy tranquilo en la parte alta de la tabla y evidentemente habrá que hablar del juego porque, por ejemplo, en la primera parte, pues evidentemente fue el Valencia el que llevó básicamente la manija, pero bueno, al final el fútbol son goles, ¿no? Ahora hablaremos de los detalles. Sí, moito que comentar sobre ese partido con Fernando e tamén en Vigo o noso amigo profesor titular de Filoloxía Inglesa, celtista e pro e ademais ben vestido de celeste como ten que ser. Jorge Luis Bueno, feliz ano, Jorge, e benvido ao Bar Celeste unha vez máis. Que tal, feliz ano, como estades? Pois nada, como ben decía Fer, un pouco de frío nestas primeiros días do 2026, pero, bueno, no que atinxe o Celta, pois comezamos ben con esa vitoria, eses 3 puntos, pero sí é verdade que penso que tamén, como ben dixo Claudio na rolda de prensa, foi un resultado moi abultado para o que realmente todos vimos no campo, ¿no? Por eso penso que contentos por o resultado e polo día e por comezar un pouco o ano con bo ánimo, pero realmente se nos sentamos un poquinho e analizamos o xogo, pois o mellor tampouco é para tanto, non? Bo ánimo sí, pero tamén, como sempre decimos, temos que ser críticos e xustos, ¿no? co que vimos no campo. Mais xa lo dixo Jorge, como foi o Nadal? Pois ben, o Nadal foi tranquilo, frío, pero ben, bastante calmado e xa estamos de volta no Cubi. Sí, eu tamén de volta na universidade, comeza mañá o curso, con iso ten que ver un pouco o retraso no comezo do programa de hoxe, pero temos tamén no centro da cidade de Vigo o poeta vigués gañador de varios premios literarios, entre eles o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, vigués distinguido e non só porque o distingan pola rúa, Antonio García Teijeiro. Que tal, Antonio? Como vai todo? Hola, Antón. Hola, Fernando. Canto tempo sin verte, Sí, Jorge Maperta. Bueno, ben, aquí estamos efectivamente cun Nadal tranquilo tamén e cun Celta que ten mellores resultados para min que fútbol, non? Pero o fútbol de agora, como tal, hai que asumilo. Punto. Tamén considero que o resultado foi abultado, incluso o cuarto gol en condicións normais non entraría nunca, porque o porteiro xa non pudo nin tirarse por o balón, caeu de fronte. Pero bueno, como nos estamos volvendo todos moi resultadistas e como os resultados mandan, ninguén pode facer dicir o contrario. Son 3 puntos de ouro, estamos aí arriba e tamén indica un pouco o nivel de fútbol español e da Liga Española de Primeira División, que é verdadeiramente lamentable.
Pois comezamos, se vos parece, co partido. Celta 4, Valencia 1. O Celta con moita efectividade. 2 goles de Borja Iglesias. Tamén marca, por exemplo, Jones El Abdelawi. E, bueno, 3 puntos conseguidos no que, evidentemente, tampouco é que fose moi difícil, pero para min este foi o mellor partido do Celta na casa no que vai de tempada. Vos estivestes ali, así que imos comentar que vos pareceu o partido, que cousas positivas, que cousas non tan positivas para destacar deste encontro e destes 3 puntos, como dicía Fernando, deixan o Celta nunha moi boa posición na táboa clasificatoria. O que comece, que comece. Yo la primera parte no la... O sea, tú dices, Antón, que fue de lo mejor que has visto en Balaídos del Celta. La primera parte básicamente es del Valencia. Es decir, el juego lo pone el Valencia, las llegadas también, las ocasiones también. Pero bueno, el Celta tiene no sé si la suerte o la fortuna de no encajar ahí en ese momento del penalti al palo, que hay que recordarlo, de ese penalti al palo. Y es en la segunda parte realmente cuando se desata un poco la locura, ¿no? Y hablabas de Jones El Abdelawi, que a mí me alegra mucho que, bueno, después de aquel primer fallo que tuvo en un partido que realmente era una jugada muy similar delante del portero, que ahora sí esté acertando, ¿no? Es un jugador que tiene una conducción con el balón muy buena y muy potente. Es decir, no es fácil conducir el balón a esa velocidad a la que lo hace él sin descontrolar ese esférico, ¿no? Entonces yo creo que eso es una muy buena cualidad que tiene Jones y le faltaba definir y ahora está definiendo, está encontrando esa portería que le estaba costando inicialmente. Con lo cual, bueno, pues eso, destaco también la jugada del gol de Borja. Me parece una jugada más allá del penalti. La otra jugada me parece un jugador, ¿no? Incluso yo dudaba que fuera de juego, pero no, efectivamente es totalmente legal. Y ese realmente es el Celta, ¿no? Que nos gusta, el de las combinaciones, como se produjo en ese gol. Pero insisto, la primera parte y en global, pues el Celta realmente gana con demasiada holgura este partido. Yo no sé si, repasando ya lo que es la primera vuelta, que casi estamos terminando, si podría decir que fue lo mejor que he visto del Celta en Balaídos, ¿no? Tendría que ponerme a pensar mucho. Desde luego la primera parte, prácticamente el 100% es del Valencia. Pero eu falaba desta tempada, non do 2025 en xeral, claro. Pero bueno... Sí, yo insisto, pero es que también lo dudo, también lo dudo. Jorge, Antonio... Sí, eu tamén penso un pouco parecido, ¿no? Aí houbo momentos onde houbo partidos que se empataron ou mesmo se perderon, que penso que o mellor desplegamos algo máis de xogo máis organizado. E aquí é verdade que ata, bueno, porque tivemos esa sorte, en parte sorte e en parte pues tamén Radu é un portero que enche a portería. Sí. E tamén obriga un pouco, no, os lanzadores a axustar moito e se non pois tes bo tino, pois podes mandarlo a madeira, pero bueno, de ter entrado ese balón, pois xa estaríamos falando de outro partido distinto, non? Pero bueno, como non facemos fútbol ficción, senón que pasou, pois logo fomos quen, no, de marcar ese penalti nós. Evidentemente, a ver, a xogada do segundo gol si penso que é o mellor da primeira parte, e aí é verdade que cando somos quen de circular o balón moito mellor e de ter un pouco máis de frescura no xogo, as cousas van mellor, pero non o facemos con moita asiduidade. De feito, houve unha parte, sobre todo na primeira parte, no que o Valencia chegou con moita facilidade. O sea, enseguida se plantaban arriba, porque, bueno, tampouco tiveron acerto cero, é un equipo que está pues bastante fundido, ¿no? Nesta Jorge, ese é un problema que vexo que o Celta ten moito esta tempada, que os rivais chegan con bastante facilidade arriba, ¿no? Sí, é que é unha cosa un pouco extraña porque así que é verdade que melloramos bastante en defensa. Sí que é certo que non somos quen de frenar eses equipos que en 2-3 xogadas xa se plantan moi cerca da nosa área e moitos goles pois teñen chegado desa maneira, non? Nos falta un pouco de frear ese avance
polo medio campo, ¿no? Que é pues, o problema que estamos a ter case sempre, ¿no? Antonio? Bueno, eu basicamente estou de acordo co que se dixo aquí, pero eu creo que temos que empezar a mentalizarnos de que este equipo agora xoga de outra maneira. Mentre os primeiros partidos de Claudio Giraldez o ano pasado, o Celta levaba a iniciativa, o Celta actualmente non leva nunca a iniciativa. Hai unha idea clara, e iso se traduce no que pasou no primeiro tempo, non? Que o Valencia levou a iniciativa, que deu perigo, provocou un penalti estúpido, ben é certo que tampouco foi dunha xogada maravillosa, pero se chega a entrar ese penalti, outro partido sería, pero como evidentemente moi ben di Jorge, non estamos facendo fútbol ficción, pois eso pasa sempre, fallas unha oportunidade, depois te meten, etc. Pero o que está claro é que o Celta agora non leva iniciativa. Entrega o balón ao contrario, e defensa o que se chama, e defende o que se chama agora en bloque baixo, fundamentalmente. Pero necesitaría unha agresividade maior nos xogadores máis adiantados para impedir que ese equipo chegase arriba. Entón, chegase a cara a nosa área. E iso que estou vendo que falta aínda, non? Prefiren estar atrás e logo coller o contragolpe. Iso está moi ben, recórdame a época de Luis Aragonés no Atleti de Madrid, pero nin somos o Atleti de Madrid nin por o estilo. Entón, bueno, eu asumo que empezan a cambiar as tornas, que o fútbol, digamos, un pouco brillante está sendo sustituído por un fútbol moito máis práctico, que dea resultados. E claro, cando vemos unha xogada como a do segundo gol, que foi unha auténtica delicia, que é a que nos gusta a todos, pois entón dicimos, pero efectivamente este era así como xogaba o noso Celta, claro. E recordamos outros momentos, non? Antonio, con que crees que ten que ver iso, ese cambio, non, de estilo de xogo do Celta? Porque segue a ser o mesmo adestrador, moitos dos xogadores seguen a ser os mesmos. Que pasou na túa opinión e na dos outros dous tamén, de Jorge e de Fernando? A mí en principio dame a impresión que todo o mundo está asustado a cantidade de goles que recibíamos. Recibíamos muitísimos goles, pero tamén metíamos, había unha produción en ataque que non hai agora, non? Entón, agora vivimos dos goles de Borja. Vivimos dos goles de Borja, do traballo de Borja e de Pablo Durán cando pode. E logo temos a Abdelawi, que sí, é moi rápido, e para esos contraataques, para ese tipo de fútbol, pero se non hai corte de balón va a ser difícil. Entón, eu creo que basicamente queren protexer un pouco atrás e aproveitar a rapidez de Pablo Durán, aproveitar a rapidez de Abdelawi, polo estilo de atacantes que temos, é moi difícil xogar de outra maneira, a verdade. E, bueno, e aí está o traballo de Borja Iglesias. Eu creo que nunca nos cansaremos de dicir que o traballo que fai Borja Iglesias é fundamental dado o sistema de xogo que ten o Celta neste momento. Porque o que abre ocos, o que baixa para reter un pouco o balón ou para abrilo as bandas, en canto sacrifícase moitísimo e está aí un pouco. É un estilo de xogo, bueno, pois moito menos brillante, para min nada brillante, pero sí práctico. Entón, claro, cos resultados que se están dando, calquera día o contrario. Pero, bueno, eu repito, e o digo claramente, son de Claudio Giraldez ao 100%, son moi de Claudio Giraldez. Cando el toma estas decisións é porque algo ve, porque algo lle falta. E porque tamén a plantilla que ten o Celta, como xa dixemos nun programa anterior, que non estaba a hacer precisamente, pero já dixemos eso, que a plantilla é longa, pero coxea en moitos puntos. Entón temos os atacantes que temos. O medio do campo tamén funciona como funciona e bueno, menos mal que Miguel Román outro día estivo bastante atinado e logo o traballo que fai Moriba tamén é interesante, pero sigue faltando ese xogador que catalice de algún xeito o xogo, ese medio centro ofensivo do que falamos, que rompa un pouco liñas, non? Que non se rompen. Eu vexo así, sinceramente. Jorge, Fernando. Sí, a ver,
hai un intre, pues, tamén sinalaba Rubén Lomba, ¿no? Unha cousa que decía que o cambio por o estilo de atacantes que temos e os goles que recibimos, que tamén o que dixo Antonio é o que penso que estamos todos de acordo, ¿no? Tes as pezas que tes e te das conta de que hai un certo estilo de xogo que non podes xa facer máis aló de 2-3 momentos puntuais no partido, e claro, te ves forzado a cambiar o xogo desa maneira, ¿no? Pero sí que é certo que a día de hoxe pois cambiamos unha dependencia por outra, ¿no? Xa non falamos das par dependencia, pero falamos totalmente de Borja dependencia, porque se nota, penso que moitísimo máis do que se notaba nos últimos tempos cando Aspas saía do campo, ¿no? No momento... Radu dependencia, Radu dependencia. Tamén, porque o que está conseguindo Radu non é doado, No, fixo outro partido estupendo, chega a todo, é capaz de meter ese medo do que antes falábamos, pero é certo que cada vez que hai un cambio, cando Borja cambia, pues, o equipo tamén muda, e se o cambio chega pues, con 20 ou 30 minutos ainda de partido, pues pasamos un pouco de medo, porque realmente o cambio se nota bastante, ¿no? E seguimos a depender fundamentalmente desas dúas pezas e logo, pois, dos días que teñan inspirados o resto dos xogadores, ¿no? Penso que tamén o que pasou o outro día é que foi un deses días onde houbo moitos xogadores que estiveron a moi bo nivel, e cando eso pasa, pois, aínda que o xogo poda non ser tan vistoso, é verdade que Miguel Robán estivo moi ben, que Aidú tamén volveu a dar a pesar do penalti, a facer un traballo bastante serio. Carreira tamén estuvo inmenso, o mesmo Brian, que sempre encadenou partidos bastante malos, o outro día pois tivo un par de momentos interesantes. Claro, cando tes todas esas pezas, Javi Rodríguez tamén, Pablo Durán, el mesmo Abdelawi, ¿no? Que xa é capaz de facer esas carreiras cun certo control, ¿no? A pesar de que sempre pues, segue a estar un pouco non ao 100%, porque despois de meter ese gol tivo outra moi parecida que quedou casi só diante do portero e non soubo... Non, a portería Baleira. Baleira non soubo... Porque non quiso rematar directamente. Claro, non quiso rematar. Porque es diestro cerrado, yo creo, porque non le quiso dar con la izquierda. É que sí, pillou uno do lado que non era cómodo, ¿no? para él. Pero, bueno, tivemos esa conxunción, ¿no? de que todos estiveron bastante ben. Houve outros partidos onde todos estiveron moi mal, entón parece que aquí estamos nesa dinámica, non? O todos moi ben, o todos moi mal, entón temos ese xogo un pouco desconcertante, non? E, de feito, poderon ser bastantes máis goles, tamén injustamente, non? Penso eu que era un pouco abultado. Sí. Pero sí, temos esa idea agora de xogo e nos sigue a faltar, como decía Antonio antes, ese medio ofensivo que nos dea as posibilidades de facer outras cousas distintas das que estamos a facer. Se non estamos condeados a seguir mantendo este xogo de agora de bueno, estar aí un pouco a velas vir, deixar un pouco que o rival faga o seu xogo e ás veces, claro, eso é complexo. Sí, yo creo que en defensa hemos mejorado bastante, incluso jugadores como Mingueza, que no estaba acostumbrado a defender, está mejorando en defensa, que eso es una noticia realmente muy, muy buena. Es un jugador que yo nunca veo apropiado colocar en la zona de atrás y bueno, ahora sí que está ayudando ahí, ¿no? Y bueno, un poco, tampoco quiero repetirme, pero es verdad que ahora mismo están destacando jugadores muy concretos, Borja Iglesias. Por cierto, Aidú el otro día, que salía de una manera sorpresiva hasta para él, porque no contaba el entrenador con ponerlo, hubo una baja, la de Starfield de última hora, y salió y realmente más que aprobado el partido de Aidú, ¿no? De lo cual me alegro, porque yo siempre fui muy, muy, muy seguidor y muy pro Aidú. Yo también. Yo creo que desde que llegó me pareció un defensa que el Celta nunca había tenido, unas características que el Celta yo no recordaba que hubiera tenido nunca, a pesar de esos fallos iniciales que tuvo cuando llegó a Vigo. Yo seguí apoyándolo porque me parecía único en sus características, ¿no? Entonces, bueno, creo que el Celta ahora mismo es un equipo que a lo mejor es más difícil de batir y eso, pues, contrarresta un poco el juego alegre, ¿no? Hablaba Antonio antes, hablabas de esa jugada tan buena que hicimos en el tercer gol, me parece que es,
Entonces, claro, ese gol evidentemente nos recuerda un poco al fútbol que queremos ver de Celta. También es verdad que no podemos pretender que 90 minutos o casi 90 minutos tengamos esa capacidad de combinación, ¿no? Yo No, entiendo Fernando, pero solamente sí, es que a xogada brillante solo foi esa, é o que quería sí, dizer eu. sí, sí, Que nos sí, sí, fixo recordar a cando facíamos claro, algunha... Eu non digo sí que que o Celta poida xogar así todo o partido porque é imposible, claro. claro, sí, sí, pero que se puede repetir efectivamente alguna jugada más como esa, claro. Pero bueno, es un poco lo que venís diciendo, es decir, hay jugadores que destacan sobre el resto y bueno, el juego colectivo que teníamos el año pasado a lo mejor no está tan presente, pero ahí estamos, ¿no? Y quizás tenga un poco que ver con lo que decía antes, creo que era Antonio, el nivel general de la liga que haya bajado y posibilite que el Celta esté donde está, ¿no? Hablamos del Valencia, que es un equipo acostumbrado a jugar hasta arriba, y el Sevilla, que es el próximo rival, tampoco está para tirar cohetes, con lo cual, dos equipos históricos Ni que la pueden... Real Sociedade tampouco, por Sí, exemplo. tampoco. No, de Entonces, feito, bueno, outro día perdeu con 3-0 co Levante cun partido sí, bastante máis serio por parte do Levante que por parte do Sevilla, non? Entón son sí, sí, equipos que están ahora mesmo, pero que dicemos antes, penso que dende a posición octavo, noveno ata os que están no descenso, temos aí un abismo que este ano é de un fútbol bastante mediocre en termos xerais, non? sí, Claro. sí, sí. Hay mucha igualdad ahí, pero bueno, el Celta está en una zona más que tranquila, ¿no? Entonces, bueno, pues la idea y la esperanza es de que el Celta recupere un poco ese fútbol colectivo. Ahora mismo, pues bueno, básicamente vivimos de individualidades. Borja Iglesias, que es tremendo, pues el trabajo que hace, las faltas que hacen que le hacen y no le pitan. Non quitan. Claro, y Radu, ¿no? Que la confianza que ha cogido Radu, que parece que lleva en el Celta, pues en vez de media temporada, parece que lleva, no sé, 5 o 6 años, ¿no? E iso Esa contaxia falta- moitísimo, e iso Sí, contaxia moito a defensa, e fainos sí, sí, mellores, fainos sí, mellores. sí, está claro. La seguridad que da Radu es fundamental. Aunque aí andamos, penso que con cada partido ese medo que temos a que se manque ou que lle pase Claro. algo, con cada partido é maior. E de feito, en cada partido un partido é un golpe nunha man, outro partido Sí, que é nas costas, outro día o golpe que levou Na cabeza. na cabeza, sí, ¿no? Que quedou sí. aí como tal. E claro, eso estamos xogando con moita lume e aínda Sí. queda moita tempada e penso que eso pode ser un problema a largo plazo, ¿no? Y el otro día, creo que en un saque de puerta, una vez que habían revisado cómo estaba, parece que volvió a tener dolor y yo no sé si era que estaba fingiendo o que realmente le dolía, porque me preocupó bastante. Estaba a punto de sacar de puerta. No, supoño que non sería finxido porque o resultado estaba xa ben claro, non? Claro. Sí, aparte foi bastante cara ao final, ¿no? Sí. Xa prácticamente sí, pero Porque foi co golpe para salvar Sí. aquel gol tirándose os pés Sí. do contrario, Sí, ¿no? sí. Do dianteiro, Sí, sí. e aí Sí. eu temín o peor, porque para os seus xogos aí o masajista, o doutor Sí. Cota, en Cota, fin, sí. que a cousa eu empecé Sí. a tremer, claro, porque o Sí, que sí. vende o que temos detrás non o quero nin pensar. Sí, sí. Non sei se estades de acordo co que comenta aquí Rubén Lomba, que di hai que falar despois de que Claudio atopou o seu mediocampo titular con Román e Moriba. Como vedes esa afirmación? Román Que e Moriba é o mediocampo titular do Celta, na vosa opinión? Neste momento sí, pero con Claudio non podes nunca xogar ou apostar nada porque mañá cambia e mete a Beltrán con non sei que. É Claro. dicir, en principio creo que Román e non sexamos tampouco excesivamente optimistas, Dicir, Román vai por moi bo camiño, non comecemos a exixirlle máis do que pode dar. Outro día xogou moi ben, está indo para arriba e creo que está cumprindo fenomenal, mellor que outros que apuntaban máis alto e agora están aí abaixo e algún xa non está siquera que está cedido. Por iso digo que neste momento eu creo que é o mellor mediocampo que ten o Celta neste momento, pero cuidado, que é un rapaz, acaba de chegar, enseguida o subimos e despois a caída é moito máis dura. Así que sí, eu creo que
estou de acordo con... Bueno, creo que sí, que Román e Moriba son neste momento quizáis os xogadores máis interesantes no medio campo, pero sigue faltándonos un medio de enganche arriba, un medio centro ofensivo que consiga romper liñas e facilitar esas combinacións das que estamos botando en falta, porque cando pasa iso, pasa o que pasou no terceiro gol. E iso é o que necesitamos e non temos. Sí, eu estou de acordo. Tamén falamos de que, bueno, quizáis en este momento o que decides, ¿no? Sempre deberían de xogar os que en mellor forma están e a día de hoxe é indubidable que Miguel Román e Moriba son os dous que en mellor forma están. Aínda que Claudio probou diferentes combinacións con varios xogadores, sempre, pois, bueno, un está mellor que outro, pero penso que esta dupla é a que funciona mellor a día de hoxe, non? É verdade, necesitamos ese enganche arriba porque senón dependemos sempre, pois, falábamos antes de que tamén Mingueza non fixo un deses partidos, sempre decimos que Mingueza dá, Mingueza quita, cando quita moito, e cando dá, pois tamén dá, e outro día deu bastante, non? Sí. Favoreceu ese tipo de xogadas de ver pases, de filtrar liñas, de ser capaces de poder facer. Pero ten que facelo dentro do lateral, e iso é terrible. Claro, pero fan do lateral, eso é que aí tens que facer doble traballo, non? Se tivésemos alguén no medio un pouco cara adiante que pudera facer iso, sería un pouco máis doado para o tipo de xogo que plantexa o Celta agora, non? Yo, desde luego, creo que mediocampo Moriba indiscutible, y luego ya se puede un poco abrir el debate de quién lo puede acompañar, porque a mí la dupla Moriba-Beltrán también me gusta. Entonces, claro, yo, Miguel Román, entiendo que... Cando Beltrán está ben, tamén é unha dupla imprescindible, non? Pero claro, depende moito de que teñen que estar, pois eso, en cada partido momentos que estean ben, non? Pois que Beltrán é un problema neste momento. Quero dicir, xa non é unha cuestión que nos guste ou non nos guste. Beltrán está nunha situación moi complicada no Celta. Entre que si renova, que non renova, que lle ofrecen a renovación, que prácticamente mentalmente os jornalistas o dan fora para o ano que ven, claro, está nunha situación complicadísima. Entón, claro, eso todo está afectando ao futbolista, eso non hai dúbida ninguna. Yo creo que Beltrán debería quedarse, me parece que dejarlo ir y encima gratuitamente me parece tremendo. Me parece que ahí estamos hablando de un jugador con una edad buenísima y que le ha dado el Celta lo que digo casi siempre de él, ¿no? Esa consistencia, ese coser la parte de delante con la parte de atrás que muchas veces no se ve ese trabajo, porque solo se le exige a veces, no sé, que haga pases definitivos, pases hacia adelante, y Beltrán no tiene exactamente esa función, aunque a veces lo pueda hacer. Entonces yo creo que dejarlo escapar, ni siquiera sin ni siquiera intentar negociar, pues me parece tremendo. Pode ter que ver un pouco con iso que di Rubén tamén. O Celta apostou pola renovación de Mingueza e iso implica deixar marchar a Beltrán. É que eso é moi complicado porque cada día saen noticias novas, non? Agora que si 3 equipos da Liga Inglesa están interesados en Mingueza, el outro es que empeza ahora outra vez o berbeneo de xaneiro, así estaremos aí hasta o último momento, se vai se non se vai, se ficha tal, isto volve a ser outra vez un mercadeo asqueroso que como pasa en agosto ou en xullo a agosto, e ao final os xogadores tamén se desestabilizan porque son persoas, non? Entón, bueno, claro. Eu sempre, para mí Beltrán foi un xogador que quise moito, que deu moito ao Celta, pero tamén recoñezo que se quedou un pouco. Eu esperaba que, tendo a edad que ten, que achegase algo máis. Non, quizá creo que se freou un pouco. Ao mellor é que necesita outros aires, pero a mí é un xogador validísimo e creo que hai que respetalo por riba de todo. Sí, estou de acordo. Di por aquí Beretiño que estamos a contraprogramar o negocio Sports Washing Saudi. Por suposto. Teño que dicir que foi de pura casualidade, porque eu nin lembraba que... No. Fixecho a propósito, déxate de broma. Eu nin lembraba. A mí o que me sigue parecendo tremendo é que
aínda que cambie, temos aí un novo presidente da federación que é o mesmo que o anterior, e seguimos con esa idea de a ver se renovamos isto ata o 2040. 30, ata 2030, Jorge, lín outro día. 2030. Non sei. Isto é vergonzoso. Cando vexo as copas de outras ligas, a min a verdade é que entrame en vexa porque a min me parece impresentable que solamente por os cartos un título oficial dunha competición se estea a xogar. Que ademais, Jorge, o que fai é adulterar a Copa. Completamente. Porque para a Supercopa en Arabia e recibir esos millóns que reciben, precisan o Barcelona e o Madrid. Entón hai que defendelos como sexa, como pasou o ano pasado co Celta, que puido eliminar o Madrid no Bernabéu, e resulta que non. Entonces, a final, a ver, os equipos que lle tocan estos equipos, que é da risa, o Albacete co Madrid, el outro, é unha tomadura de pelo. Entón, efectivamente, isto é o noxo que me produce o fútbol actual. É vergonzoso. E diste un novo presidente, pero vamos a ver, Jorge, quen é o novo presidente da Federación? Novo entre comillas. Novo analfabeto funcional, tío. Menudo analfabeto funcional. Bueno, e además como es que como se non lle fixera o traballo no seu día, ¿no? a todo canto presidente da Federación. Home, claro, xa o facía aquí na Federación Galega, non te creas, Yo lo que digo es que llevar una competición de un país a otro país es desnaturalizar la competición. Es decir, totalmente. Es de España, pues tiene que jugarse en España. Ademais, cambio de formato para que sexa máis interesante por os intereses económicos fíxate, Fernando, dese país e desa organización. Bueno. Un Athletic Club Barcelona con dúas aficións maravillosas, porque son magníficos, que se moven e tal e cual, a afición do Atlético é increíble, e non poden estar ali. Están xogando un partido rodeado de árabes e de xente que, bueno, que van a estar. É vergonzoso, é auténticamente vergonzoso. De verdade que... E logo, claro, Iñaki Williams di algo, como dixo, que xogar en Arabia era unha merda, e dixo moi ben, e lea un tirón de orellas de Ernesto Valverde, lógicamente do club. Isto é o que está pasando no fútbol español, que dá noxo auténticamente. Sí, a Copa a mesma situación para facilitar as cousas a certos equipos que teñen que estar sempre nas finais, que teñen que ir a Supercopa, porque realmente onde está o diñeiro, onde están os cartos, é na Supercopa. Por iso o Barça e Madrid teñen que ir a Supercopa sempre. Claro, que son os que cobran ben. Por outra, e os que lle dan diñeiro á federación, porque senón non os queren. Imagínate na Supercopa con Osasuna, Rayo Vallecano, Celta e Valencia. Ou algún de segunda aí que se mete. Menudo cachondeo. Bueno, pues é así. Claro. Que vas a facer? Non se colou o Mallorca o ano pasado? Creo que foi o Mallorca. Creo que sí. Sí. Claro, pues eso non interesaba. E ao final levan migallas, porque estos equipos menos Barcelona e Madrid, os demais levan migallas. E están encantados. Bueno, pues está. Bueno, pois unha aperta a todos os que estean e a todas as que estean a ver o Barceleste e non o partido da Supercopa. Eu nin lembraba que se xogaba. Pero bueno, xa que falabades un pouco desa necesidade de medio centro ofensivo, etcétera, falemos un pouco, se vos parece, destas novas que están a sair sobre o mercado, porque unha delas ten que ver coa posible volta de Fer López. Como vedes vos esa posibilidade de que Fer López volte? Entraría neste tipo de xogo, neste esquema de Claudio? Sería unha boa volta? Que sentido ten unha volta de Fer López despois de tan pouco tempo fora de Vigo? Hombre, yo creo que evidentemente viene a un ecosistema que conoce a la perfección. Claudio lo conoce. Entiendo que ya solo por eso, la forma de jugar y su ánimo, eso va a ayudar a que Fer pues sea el que vimos aquí. También insisto, vuelvo a decir lo que dije cuando hablamos de su venta. La venta de Fer López es buenísima desde el punto de vista de que es un chico que estaba empezando a destacar con algunas jugadas, momentos aislados. Entonces, para mí la venta es buenísima en ese sentido, pero creo que esa continuidad que le reclamábamos el año pasado, que es normal que no la tenga porque es muy joven y acababa de subir al primer equipo, pues la puede tener con Claudio, la puede conseguir con Claudio esa regularidad.
Entonces, claro, entiendo que se haya ido a otro lado completamente distinto a este entorno y que no la tenga. Bueno, de hecho es que no juega porque el cambio de entrenador provocó que no la tuviera. Entonces, para mí tiene todo el sentido que vuelva a Fer López. Es decir, para mí es buenísimo, más allá de las condiciones contractuales que pueda tener, que se pueden discutir, lo que cobre, el tiempo que vaya a estar contratado. Más allá de eso, creo que tiene todo el sentido y yo le doy toda la aprobación. Ahora, que si son 6 meses o 12, que se está hablando creo que de 6 meses o de 12 meses, me parece. No, 18. O 18, exacto, o sea, una temporada temporada y media, claro. Temporada y media, sí. Claro, media temporada o temporada y media. Claro, hombre, a mí si me das a elegir, pues temporada y media, evidentemente. Es decir, esa continuidad se puede conseguir con temporada y media. Con media temporada a lo mejor no la consigues. Entonces, bueno, semáforo en verde para mí, para esa operación, clarísimamente. Sí, eu estou de acordo, quero dicir, o que é un pouco ridículo é que esteamos a falar disto agora, non? Eu entendo todos os temas económicos, o que queirades, pero quero dicir, para chegar a este punto, pois non era preciso, e o mellor, pois o propio Fer López se dá conta, non? De que, bueno, foi unha posibilidade, pero as posibilidades, cando estás empezando, ás veces non saen ben, sobre todo se a persoa que te leva e que pensa que podes encaixar nese xogo, pois o botan do equipo aos 2 días, caes un pouco en desgracia, ¿no? Non por él, senón porque, bueno, estás nunha dinámica na que non contan contigo, ¿no? Que é un pouco unha cousa moi semellante, quizáis salvando, evidentemente, as distancias, non? Porque era outro momento, pero foi unha cousa moi parecida ao que lle pasou a Aspas no Liverpool, que foi para lá, tiña un entrenador que realmente, pues, de estar outra persoa, Aspas, pues, houvese triunfado de outra maneira, ¿no? Pero con aquela persoa, aquele xogo que tiña, pues, non encaixaba nin de broma, ¿no? Claro, coa diferenza de que o Liverpool ia ben e o Wolves non, pero... Claro. Estaba Luis Suárez, ¿no? Y estaba Luis Suárez de titular. Claro, Luis Suárez, estaba Brendan Rodgers de entrenador, era un Liverpool pues que estaba, non xogaba moi brillantemente, pero aí andaba sexto, sétimo, quinto, bueno, facendo un xogo interesante, ¿no? Pero é que ainda por riba, o caso de Fere que foi a un equipo en profunda decadencia, ¿no? Ainda pues gañaron o outro día o seu primeiro partido no que va, ¿no? Entón, bueno, penso que él tamén quere volver, él se dá conta de que para él profesionalmente precisa, ¿no? Dese ano e medio de volta aquí, e a nós penso que agora mesmo con esa idea que falamos, ¿no? Dese xogador que pode marcar esas diferencias, pois se volve a recuperar esa forma que tiña, que ese outro tema, ¿no? Se o Fer que marchou ou estes meses pois de certa inactividade, o mellor pois baixou un pouco o ritmo, pero penso que para nós é perfecto, ¿no? E ainda encima se estamos vendo que os ocos que deben de quedar pois van quedar finalmente, e se pode contar con esa ficha despois da venda de Tadeo Allende, pois mellor que mellor, ¿no? Penso que de feito, se non se materializa a operación, pois será por incapacidade dos que están nela, ¿no? Pero penso que agora mesmo hai un porcentaxe moi amplo de que esa operación se manifeste, ¿no? Se faga de verdade, ¿no? Ainda que eu, como sempre, con os que están aí falando, non me creo nada ata que se asine todo, ¿no? Antonio, a Bertiño non parece que non lle chista moito isto de que volte Fer. Bueno, eu o que digo é que a mí todo isto me parece un cachondeo, ¿no? A verdade é que se analizamos dende o primeiro momento hasta agora, sería increíble. É bastante extraño un xogador que sae e volta tan rápido. É ridículo e é o exemplo de como funciona esta directiva, ¿no? E non hai outra. E, ademais, encantados de meter aos representantes dentro, porque isto foi unha xogada de Méndez verdadeiramente vergonzosa. O Celta necesitaba diñeiro, sempre necesitará diñeiro, tranquilos, non vos preocupedes que cada año haberá que mandar alguén por 30 millóns de euros, porque sempre haberá ese problema. A quen se lle diga que o Celta mandou con un xogador que xogou 6, 7, 8 partidos aquí, que tiña que se lle prevía unha progresión extraordinaria, xa falamos outro día, e que hai que aproveitar eses xogadores para que xoguen un ano, 2, 3 anos co Celta e despois enviálos. Que rápido mandaron este rapaz, que rápido mandaron e marchou, porque creo que o pai tivo bastante que ver nesa historia, eu non entro niso, pero é vergonzoso que se mande a este xogador e que agora esteamos pensando en traelo
E ademais, pois a ver que ficha, como se paga, porque Claro. a ficha non vai Claro. cobrar o que cobraba antes, un tipo que lle costou, non sei, 30 millóns ou non sei cantos lle costou, porque eu 2 millóns do Celta non me fío nunca, porque son unha cousa, depois son outra, nunca se sabe, e a verdade é que me parece un auténtico bochorno. A verdade, estar nesta situación, a mí me parece bochorno. Se dito isto, vennos ben. Claro, actualmente, para min, vennos ben, porque necesitamos ese xogador. Como estará despois de 6 meses sen casi xogar? Pois non o sei. Pero, bueno, o ecosistema do Celta coñéceo, Giraldez cree nel, e el cree en Giraldez, e iso é positivo. É positivo, Agora, sí. todo o que hai detrás, todo o que hai detrás de todo disto, a min provócame unha especie de rabia interna de como se poden facer tan malas cousas, non? Como se poden facer tan malas cousas? Esa obsesión por vender. Nunca seremos un equipo de verdade que aspire a nada, porque sempre venderemos o mellor xogador. E sempre seremos os que utilizaremos a canteira para gañar diñeiro, non para fortalecer o equipo. Porque en canto alguén saque a cabeciña, paz, xa está. E como están encantados todos de que os grandes, xa o dixo Garcés, ademais, non o digo eu, que os grandes representantes metan a súa cana de pescar no Celta, pois sempre será a mesma historia. Isto a min é o que me doe. Futbolísticamente, eu creo que neste momento vennos moi ben. Non pola baixa de Tadeo Allende, senón a baixa de Damián, que deixou a ficha para ir cedido ao Racing, non? Pero vamos, a min en este momento me interesa. Non creo que tape nada de Óscar Marcos ni de Hugo González, son xogadores diferentes, non? Son absolutamente diferentes. Non, a progresión de Óscar Marcos e Hugo González non depende de Fer López. Eso está claro, porque eu os vexo xogar no Fortuna e son diferentes. Pero realmente, bueno, si ben se pode soportar económicamente a situación, e eu estaría para 18 meses. A mí gustaríame que fose esta mitad de temporada e a temporada que ven, que tal. E despois, bueno, pues marchará, formaremos a Fer López para que triunfe no Wolves. E ademais, fíxate, que dicías antes, Jorge, de Aspas. Aspas marchou para un Liverpool. Sí, un Liverpool, ademais, que tiña, evidentemente, a Luis Suárez, e iso era unha tapadeira enorme para él, un tapón grande. E Sterling tamén daquela. Sí, pero es que este marcha para un equipo que xa ano pasado tivo problemas, que salvouse polos pelos, e este ano está fundido aí, que é un club casi seguro de segunda división, da segunda división inglesa. Entón, de verdade, non me digades que isto non é por dicir algo de chiste. Sí, estou de acordo en que falla a xestión, que falla a segunda directiva. E tamén estou de acordo en que ven moi ben futbolísticamente, pero por iso precisamente eu non quería que saíse xa para comezar, non? Pero bueno, claro, di por aí Antonio B 971 que o ideal sería unha volta de Fer con opción de compra baixa. Claro, eso estaría moi ben tamén. Pero eso me dá a mí que non vai pasar. Pero iso que vale. Os económicos de claro. No, sería ideal, a verdade, sería ideal. Se non deixaron marchar a Larsen pola talegada de millóns que pagaba o Newcastle para suprir a Isaac, non creo que vayan vender a Fer López a baixa, sobre todo se despois de 18 meses aquí fai o que ten que facer e xoga ben, evidentemente ten progresión, pois se vai convertir nun xogador que claro, pero eso aí temos o erro, non? En vez de ser un xogador que nos poñamos aí en progresión e poder ter esos millóns non, os millóns os va a recibir outro equipo que fixo o negocio antes, non? Entón, claro, é unha cousa un pouco rara, non? Bueno, rara, tendo en conta que un dirixo Celta, rara non. Bueno, nosotros recibimos unos buenos millones, 22 creo que fue. Bueno, sí, claro. E mañá seguro que Garcés estará a pensar que é un negocio redondo, ¿no? Recibimos a pasta, compramos e agora o temos de volta outra vez. Claro. Sí, pero así non se planifica moi ben o futuro. Bertiño di que é unha posición de ataque que vai ocupar a no medio Fer López. Evidentemente son xogadores distintos os outros dous, e para iso está Claudio Giraldez. E tamén Manuela González di: a min chegoume hai nada e de fontes moi fiables o mesmo que dixo Antonio, que foi o pai de Fer López, que nin el nin a nai
estaban de acordo, que nin Fer López nin Anai estaban Iso lera eu, de iso lera acordo. eu. Sí, eu tamén. E bueno, pero bueno, a ver, o Celta está desexando vender. O Celta pon os xogadores no mercado a partir de xaneiro a todos. O Celta ten que vender. E sempre seremos un equipo vendedor. Nunca seremos un equipo medianamente consistente que venda cando ten que vender como vende a Real Sociedade, por exemplo. Non vende unha promesa que empeza a funcionar. Vende que despois dun tempo que lle deu resultado, pum, e saca o Celta é un equipo vendedor e así desta maneira nunca seremos un equipo estable ni un equipo consistente para loitar por algo. Eu non digo nada especial, pero por algo, non? Antonio, para loitar pola Copa, porque iso é que o Celta ten Bueno, que aspirar a gañar unha chegar tempada, non? lonxe na Europa League, en fin, polo menos esas satisfaccións de equipo. Pero vamos, repito unha vez máis, seremos un equipo vendedor, pero o Celta é o 10º equipo de máis anos en primeira división. E todos os que din, es que hai que saber de onde vimos. Como de onde vimos? Somos o 10º equipo con máis temporadas en primeira división. O 10º equipo de 70 ou de non sei cantos equipos que pasaron por primeira división. Entón, bueno, a min xa esta directiva non me engana. Non me engana e a verdade é que eu estou moi decepcionado. Bueno, decepcionado non. Creo que non se mellorou nada co cambio, solo superficialmente e nada máis. A hora da verdade temos a mesma política que anteriormente. E outra venda é a de, bueno, di aí Beretiño que a Real vende por riba por 60 vendes barato, ou 70 kilos. E compras caro. Tadeo Allende, este outro nome que está a sair, me toca a mí un pouco máis perto porque semella que vai quedar no Inter de Miami, o equipo de moda na Major League Soccer aquí nos Estados Unidos, porque me meteu moitos goles nos playoffs. Xa había xente polas redes sociais a dicir que é un xogador goleador que non había que deixalo ir, bla, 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 pero claro, os playoffs da MLS non teñen nada que ver coa Liga Española, por moito que a Liga Española estea nunha certa decadencia, non? Entón, fálase unhas cifras de 5 ou 6 millóns, máis ou menos, por Tadeo Allende. Xa digo, o equipo de moda aquí na MLS, que é o Inter Miami, de moda por ter, sobre todo, a Lionel Messi, non? Pero como valorades esa venda? Penso que non está mal, non? Tendo en conta que é un xogador que está a funcionar aquí e o equipo estadounidense quere mantelo, non? A venda está ben, pero non pensades que a cantidade é un pouco xustiña, xa que teñen interese. Hombre, por De Paul deron 15 ou 20 millóns, Sí, bueno, pero hai diferenza, non? Foi River, non? O que deu por De Paul. Sí, pero claro, pero aquí nos Estados Unidos quedaban 2,5 millóns por él. Refírome un pouco a iso, non? Aquí nos Estados Unidos está moi regulado o que poden gastar as franquicias, non? Entón supoño que iso tamén terá algo que ver, non? En Estados Unidos, sí, no. Sí, pero digo como te tiña pretendente River Plate que chegaba creo que a 3 millóns moito máis non. Claro, Allende non é De Paul, iso está claro, e se teñe que facer unha inversión, pois fana con él, non? Pero ¿cuánto dieron por Allende? Que yo no lo conozco, esa información. ¿Cuánto dieron por él? Creo que decían 5 millóns e medio, unha cousa así. Falan 5 ou 6 millóns, entre 5 e 6, máis ou menos. No, di Beretiño que custou uns 4 millóns cando viu, pero agora semella que o van vender preto de 5 e medio e 6. Bueno, pues mira, le sacas aí una diferencia. 5,3. Bueno, pues... Comido por servido, case. Bueno, sí. Está claro que Giraldez non o precisa, non? Claro. Non, está claro. Giraldez deu luz verde a que saíse no seu momento, por lo que sexa non un xogador de seu gusto, hai que desfacerse del. Hai moita xente que diría, meteu moitos goles, non temos que marque goles, etc. La MLS. Claro, pero exactamente, que non é... Claro, pero aí está a cuestión. Esa é a diferencia. Non sei, dicir, 5 ou 6 millóns, moi xusto, tamén. Pero
se non hai máis remedio, pois... Pero claro, sendo un Mellor xogador que non conta, non? mellor iso que Pro nada, adestrador. realmente, ahora mismo o Celta o que precisaba era desfacerse dele, entón, Claro. pues, Sí. non está mal, non? Tamén se falaba que o mellor o de Lucas de la Torre non ia salir e ao final acabou saindo, e tamén penso que bo para... Pero non sabemos como, porque se Claro, falaba non sabemos de como. 300.000 euros, unha cousa así, Non unha sabemos cousa como, de ¿no? cachondeo, non? Hai que engadir o 50% da futura venda por Allende. Semella Sí, que Claro, sí. tamén... porque o Godoy Sí, Cruz creo que ten aí uns dereitos sobre o xogador. Sí. Claro. Sí, son 5,3 máis logo o 50% do que se venda cando eso suceda despois. Bueno, pois nada. Para mí non é importante, sinceramente, este tema, No. porque recuperalo, si Giralde non para ele non é importante, pois adiante, non? Eu creo que Claro. sabe mellor o que precisa que os que ademais que estamos falando, e porque moitos goles meta non é o mesmo MLS que outra liga, non? Di que hai máis nivel, di Bertiño que hai máis nivel na primeira RFF. Non me extrañaría nada. Nalgúns casos pode ser. Nalgúns casos, sí. Aínda que casos, sí. certo que Pero nos na últimos 20 segunda anos seguro sí que sí, Na segunda división Bueno, na seguro segunda que sen sí. dúbida, claro. Pero a MLS é certo que nos últimos 20 anos sí que ten mellorado bastante. Damián, falábamos outro día da necesidade de que algúns canteiráns saísen, non? Para foguearse, para mellorar, evolucionar noutros equipos. Semella que o Racing de Santander, equipo punteiro na segunda división, vai recibir a Damián. Xa o recibiu. Xa o recibiu, efectivamente. Se presentou Sí, porque ademais vexo aquí un vídeo coa presentación e tal. Positiva esa saída tamén dende o vosso punto de vista ou non? Bueno, penso que para él vai ser bo. Non penso que sexa unha cesión mala no caso de que vai, penso que pode xogar máis e que pode, bueno, tirar un pouco máis cara arriba, e sempre temos esa opción pues de ver que pasa no futuro se podemos recuperalo, ¿no? De ter que sair cedido, mellor sair a un equipo que se está a xogar cousas, que está pues pelexando polo ascenso, que seguen en Copa aínda, e que está facendo un fútbol en segunda que non está nada mal. Xa o ano pasado estivo tamén aí a piques, moi preto, chegando ata o final. Este ano pues está facendo un fútbol bastante interesante. Penso que vai encaixar e que o queren para que xogue, para que se fogue un pouco e avance, ¿no? No seu. Lo importante es que pueda jugar, porque yo realmente a Damián, o sea, yo no tengo un juicio de valor exactamente de cómo juega Damián. O sea, yo no he podido hacerme una idea de qué tipo de jugador es Damián. Hay muchos que lo alaban ya. Yo no tengo esa información para poder decir que es una pérdida importante. Puedo hablar de muchos de estos jugadores y decir la idea que tengo, pero de Damián no. Entonces, ahora mismo me parece que si va a jugar de forma continua en el Racing de Santander, vamos, me parece muy buena idea. Entonces, pues realmente no lo veo mal. Desde luego, insisto, no tengo información para poder decir qué tipo de jugador es Damián, porque no he podido, con tanta rotación de Claudio, no he podido hacerme una idea de qué jugador es Damián, la verdad. Pero bueno, que está claro que en Santander a xogar moito máis do que estaba a xogar no Celta, e iso, como dicides, é positivo para él, e pode ser positivo tamén para o Celta recuperalo despois cando pois no futuro poda voltar. Este tipo de cuestións é das que falábamos outro día, non? A necesidade de que algúns destes xogadores saísen porque non teñen tanto sitio ou non teñen tanta continuidade no Celta e poden ter continuidade noutros equipos. Dentro dos equipos de segunda, penso que o Racing é un candidato perfecto, non? Eu teño a sensación persoal de que para min a cesión é tardía. Eu creo que Damián debería ter saído a principio de temporada. A min dame medo que con un Racing de Santander ben armado, loitando por ascender dunha vez por todas, porque hai unha decepción tras decepción. É un equipo moi irregular, por certo, o Racing de Santander, capaz do peor e do mellor. Sí. Creo que dame medo que agora chegue en xaneiro e non atope esa conxunción necesaria de entrar nunha máquina que xa está de alguma maneira funcionando e realmente se chega a ser a cesión a principio de temporada alá polo mes de agosto, setembro, eu creo que sería moito máis
penso, isto todo de fútbol tamén, pero sería moito máis, penso eu, positivo para el, porque leva moito tempo sen xogar. Ademais, o último partido que xogou deixou no marcado, e o Racing ten a súa dinámica. Home, se o queden será por algo. Sí. Pero teño a sensación de que lle vai custar, non? Dame a impresión que lle vai custar. Pero eu desexolle o mellor, non? Eu desexolle o mellor, porque é un xogador, eu estou un pouco na liña de Fernando, non? Dicir, para moitos é o metrónomo. Joder, que faime gracia, non? É o metrónomo do equipo tal, o equipo que capaz. Pero eu ainda non o vi nunca. Sí, pero pode que sexa o metrónomo de certas composicións de John Cage, así que non... Deixo aí. Todo vai ser bastante incomprendido. Claro, vai ser bastante incomprendido, non? Porque iso de metrónomo eu non sei moi ben que significa. Sí, que eu lín varias veces, non? Entón, bueno, sí, ben pensado en John Cage, pero realmente oxalá atope o seu sitio, porque eu creo que aí vai ser onde vai demostrar que tipo de xogador é, para que Fernando se decate como é Damián. E a mí pásame un pouco igual, non? Non me parece mal xogador, é aseado co balón e tal, pero faltalle algo, non sei o que lle faltalle algo. E entón o Gallá atópese algo en Santander, e é un xogador que se poida recuperar. Es que, por ejemplo, un jugador que sí que ya ha demostrado cosas es Hugo Sotelo. A mí Hugo Sotelo me parece que está por delante de Damián, porque ya me ha enseñado cosas, ya me ha enseñado de qué manera puede jugar. Son diferentes. Sí. Pero Sotelo para mí está sendo unha decepción absoluta, digo a verdade, unha decepción. Pero bueno, si o adestrador, como di Manuela González, fala maravillas de Damián, é que vai xogar. E aí vai ter que demostrar que tipo de xogador é Damián. Si no cambian al entrenador, claro. Si no cambian al entrenador. Bueno, non creo. Tampouco creo que cambie al entrenador indo de líderes, pero bueno, dubido. O fútbol está loco, o fútbol está tolo. Pero bueno, si o adestrador cree en él, aí é onde vai demostrar Damián que tipo de xogador é e como podemos recuperalo para este Celta do medio campo. É unha gran oportunidade, eu desexolle de verdade, de corazón, ademais, o mellor. E mesmo podo dicirvos que eu teño a canle que pon algúns dos partidos de segunda división española aquí e vou tratar de ver algún dos partidos do Racing para ver se xoga Damián e para ver como fai. Hai que desexarlle todo o mellor nesta saída a Damián. Hai aquí unha cousa que di Antonio Pérez moi interesante. Outro día, estando cos nenos, cruzamos con Svedberg, que ia en coche e dixeronlle adeus coa man, parou, baixou e asinou autógrafos nas camisetas que levaban e fixo fotos. Así que un aplauso para Svedberg, porque é importante ese tipo de accións, sobre todo cos nenos, porque son os que realmente despois poden... Isto pode infundir celtismo en xeracións máis novas e penso que isto é unha cousa importante, ¿no? Sí, tamén el otro día en el entrenamiento a puerta abierta en el que estuvimos el pasado día 5, pues también firmaron autógrafos los jugadores a los más jóvenes, con lo cual, bueno, pues es un acercamiento importante, ¿no? Despois o máis bonito que está pasando agora, para mí, como celtista, como socio 592, teño que dicir que a cantidade de camisetas que os rapaces de hoxe en día levan do Celta. Xa é moi difícil ver unha camiseta do Madrid ou do Barcelona en rapaces pequenos. E iso é fermosísimo. E creo que por aí ese é o futuro un pouco do Celta. É dicir, que os rapaces sintan o equipo como seu, que estean orgullosos de levar a camiseta azul celeste e non a do Madrid, que é o máis fácil, o do Barcelona que gañan. Eso, a fin de contas, a me dirás ti a min para que serve. Sí, tal cual. Pois, falando de xestos, o que fixo Iago Aspas tamén estivo moi ben durante o partido. Iso de que cando o partido xa estaba totalmente decidido e non quedaba máis que o tempo engadido, pois falar co árbitro e dicirlle que mellor xa non engadir nada e dicirlle así coas mans que
os compañeiros que se tranquilizasen. Bueno, primeiro falaron os adestradores entre eles. Sí, falaron entre eles primeiro. Entre os adestradores. Despois, para non facer sangue, non? Para non facer sangue, non? Sempre hai algunha persoa en redes que critica iso porque di é moi doado facelo cando gañas 4-1. Bueno, é unha estupidez total porque... Estamos falando de facer sangue deles, non? Efectivamente. E como outras veces eu critico as actitudes de Iago Aspas, pois neste caso hai que aplaudir, penso eu, a actitude de Iago Aspas, 4-1 ou non. E de Claudio Giraldez. E de Giraldez tamén, por suposto. Sí, del partido a idea, É que porque se vaya gañando 4-1 non é para desmerecer ese xesto. O sea, a min o argumento de que se fose necesario, se fosen 0-0, non se facía iso, bueno, as circunstancias do xogo son distintas. Cada un pues, fai o que quere, pero eso non quita que o xesto sexa deportivo e que realmente pues, esa sensación de diálogo entre os adestradores, entre o árbitro, o cuarto árbitro, que todo o mundo pues, fale na mesma dirección, me parece moi positivo. ¿No? Totalmente. Positivo. Pois, finalmente, para xa pasar a outra cousa e dar puntuacións e ir falando do vindeiro partido, fálase tamén da posible saída de Eidú. Despois do partido que fixo, agás ese penalti que foi o único erro realmente que tivo e que podría ter sido importante, pero non o foi, vos vedes con vos ollos unha saída de Eidú ou pensades que o precisamos en defensa? Es curioso que se hable... No, o sea, se habla de la salida de Eidú y 24 horas después hace el partido que hace, ¿no? Entonces, bueno, me parece que no. O sea, yo ya estaba en contra de esa salida antes y después del partido del otro día me parece de un mérito terrible. Lo ha pasado muy mal Eidú durante mucho tiempo y un partido titular en Liga como este, realmente... Sobre todo... Sí. Sobre todo por ese fondo de armario que precisamos, non? Se podemos recuperar a Eidú e fixo un partido outro día que amosa que a forma física está ben e que de feito pues, tivo incluso un par de xogadas. E las ideas tamén están ben. As ideas que tivo dentro da área para defender estiveron moi ben e non se notou para nada a falta de Starfelt. Precisamos ter esas opcións tamén en riba da mesa, non? E penso que él tamén quere quedar, non é un xogador que quera marchar, penso que é un xogador que está bastante integrado, que leva integrado moito tempo, que, bueno, non tivo sorte coas lesións, pero eu a día de hoxe, neste momento, pues, non sei, se Pepiño xa deu que tiña que dar, non sei, o mellor podemos sacarle un poquinho máis de xugo agora mesmo, non? Eu non deixaría marchar xogadores que teñen esas condicións se non temos... E que están contentos aquí, o sea, eso es lo básico. Hai que ver unha cousa, outro día, efectivamente, o penalti foi digamos que o resultado dos poucos partidos que leva xogados. Correcto. Eso para empezar. Pero chegas tarde porque non estás fino. Efectivamente. Pero digo outra cousa. Despois dese erro, non se veu abaixo. Claro. Todo o contrario. Todo o contrario. É dicir, estivo fenomenal atrás, cortou balóns e hasta fixo unha virguería driblando que foi... Porque que me digan a min es que non ten saída de balón e a Claudio Giraldez non lle gusta. Non o creo. Porque Starfelt tampouco ten saída de balón, No. Saída de balón, o único que ten saída de balón é Marcos Alonso. Os demais non teñen saída de balón. Y además el gol que mete el Celta combinando, creo que parte de él. Es el que da el primer pase. Cuidado que case marca un gol neste partido tamén. Dous goles, tío. Bueno, sobre todo un de cabeza que se foi por pouco. Sí, o de cabeza foi o máis claro. E de feito, o máis claro. O outro non era fácil. No, pero xa marcou moitos de cabeza desa forma, non? Un xogador que realmente ten moita presencia física na área e é capaz de saltar moi ben. Entón, bueno, non somente defende, senón que tamén pode facer algunha xogada desas aérea que nos pode vir tamén ben, non? Houve algo moi significativo ao rematar o partido que eu me fixei. A aperta que se deron a Eidú e Claudio Giraldez foi increíble. Durou moito tempo. Eu fixeime moitísimo e casi me emocionou, non? Es que Giraldez non o quede tal. Mira, quedanlle uns meses que siga aquí.
non molesta en absoluto, non van traer ningún central mellor que a él. Non van traer ahora que van traer un central nestas alturas. No es que no Eu moleste, quedaría con que él suma, e es cando que suma. remate o ano en xuño, bueno, que se decida o que teña que decidirse. Pero eu, hoxe por hoxe, non me desfaría del. E Pepiño realmente leva unha trayectoria no Celta verdadeiramente maravillosa. E eu son un defensor clarísimo de Edu, sinceramente. Claro, a Pero mala dende fortuna... o primeiro día, como Fernando, dende o primeiro día. Sí, sí. A pesar de mal e aos erros que tuvo ao principio, bueno, que todos teñen, porque a ver que central non ten erros. Sí. E el, bueno, No, dicía, o problema de Edu, pois as lesións, evidentemente, non? Esa lesión que tivo, home, que claro, realmente unha lesión moi complicou potente. moitas cousas, non? Pero a min gustoume Edu nese partido fronte ao Valencia e ademais fixeime bastante porque como saíu de titular, que mesmo antes de comenzar o partido recibí unha mensaxe de Fernando que dicía Edu titular. Entón porque dixen, estar vou fixarme en Edu específico, claro, pero pensei, vou fixarme especificamente, non, en Edu, e bueno, fixo ese penalti, pero despois diso realmente aportou moitísimo. Se nos poñemos a fixar os xogadores que temos na defensa para xogar de centrais, pois non sei, a verdade é que de momento a mí non me dan experiencia. A mí Joel Lago me parece unha decepción, é un rapaz que ten que facerse e ten sobre todo a cabeciña que dominala un pouquiño. A min é un xogador que precisaría, precisamente, valga a redundancia, que precisaría unha saída, unha cesión. Manu Fernández, a min sinceramente pareceme moi frouxo. Hoxe por hoxe, non? A mellor máis adiante, non. Entón, bueno, para min, ata xuño, sen dúbida ninguna, eu non me desprendería de Edu baixo ningún concepto. Pepiño tiña que ser top, pero medio Pepiño segue sendo un bo defensor. Totalmente de acordo co meu tocayo. Estou de acordo con iso. Tamén, bueno, pois falemos de puntuación, se vos parece, porque non penso que quede moito que dicir nin do mercado de fichaxes, nin do propio partido fronte ao Valencia. Se tedes algún comentario máis, pois engadídeo. A min gustaríame engadir e dicir que esa seguridade en sí mesmo que está a ter Radu, que contaxia a defensa, etcétera, quedou moi clara precisamente no penalti, porque se tirou moi ben e o penalti por dentro párao, quería dicir, porque Pepelu tira o pau, pero se veu moi ben que o balón ocupa o oco da man e se vai dentro o para. Para, estou convencido. Desviou tantísimo, fixo que o xogador desviase tantísimo que non quedaba... Mira que Pepelu é un xogador que non falla penaltis, que fallou en 17, unha barbaridade así, Pero ten algo moi importante, Radu. Ten algo moi importante e é que agardas ao último minuto. Agarda... así, hasta o último segundo, quero dicir, non, pero, quero dicir, non toma decisións antes de tempo. E entón iso, ás veces lle sae mal, lógico, porque un penalti estás vendido, pero moitas veces lle sae ben. E de feito, de 7 penaltis, ao Celta se lle meteron 2. Outro foi a un poste, outro foi non sei que, el parou 2 ou 3, me parece. En fin, 2 de 7, e non é casualidade, como moi ben dice Beretiño. E iso por iso, porque así como Iván colle, pum, se tira para un lado e el non é aguanta e iso aos xogadores me pon nervioso. E, bueno, eu estou encantado con Radu, de verdade. Estou moi feliz, moi feliz. Ten moi boa axilidade, realmente cubre moi ben a portería. E agarra balóns, agarra balóns abaixo. Además agarra moito, quero dicir, non ten ese despexe de puños que ten outros, non? El colle o balón con moita seguridade. E cando lle tiran abaixo, agarra, non se lleva nunca o balón. Un día se lle pode mandar porque todo... De hecho, algún penalti lo agarró, no lo despejó. Alguno de los penaltis que paró. Lo blocó, ¿no? Que se di. Di tamén, Beretiño, isa é outra, tanto penalti tampouco é casualidade. Sí, claro, pues é o que estamos dicindo. Leva moitos penaltis cometidos, que iso tamén... Fíxate, eso sí, iso é certo, pero bueno, eso xa sabemos que sempre a Celta comete os penaltis máis tontos que hai de primeira división. Eu creo que o Celta é o penalti máis tontos, pero bueno, é o fútbol. Bueno, pois eu vou dar esa puntuación xa, precisamente por iso, un puntiño para Radu,
3 puntos para Miguel Román e 5 puntos, por suposto, para Borja por todo o que fixo, ademais 2 goles. De novo, Borja a destacar enormemente neste equipo como unha verdadeira áncora do equipo que é. Eu penso que merece neste partido os 5 puntos. Así que, para min, 1 para Radu, 3 para Miguel Román e 5 para Borja Iglesias. Bueno, pues yo Pois voy a... Antón... Dale, Antonio, dale. No. A ver, adiante. Un punto para... Un momento, hubo aí unha especie de photo finish, porque os tres falaron casi ao mesmo tempo, ¿no? Pero penso que sí, que Fernando por un peliño do cabalo, penso que entra Fernando. Nada, yo voy rápido. 1 punto para Edu por todo lo que acabo de decir. 3 puntos para Radu y 5 para Borja Iglesias. Eu tamén pensei un pouco en darlle un punto a Edu, pero finalmente levou uno Radu. Pois eu coincido tamén nos 5 puntos. Quero decir, penso que a día de hoxe o partido de Borja Iglesias volveu a ser imperial. Cando está no campo, pois é outra cousa, non? Entón, os 5 puntos ten que leválos sí ou sí. Eu voulle dar tamén para premiar un pouco o esforzo, ¿no? Ese xogo que fixo, os 3 puntos a Edu, penso que mereceu por esa recuperación que tivo, ¿no? Esa non virse abaixo despois do penalti. É importantísimo. Iso é moi importante mentalmente. Pois penso que ele estaba moi contento ao final do partido porque conseguiu facer un partido moi serio, moi completo. O abrazo de Giraldez non foi realmente estrano, penso que foi xenuíno, ¿no? Desa recuperación que tivo. E o punto pode leválo pois casi calquera, ¿no? Porque temos moitos xogadores aí pois que fixeron un moi bo traballo, pero, bueno, penso que pola importancia desa seguridade que ten, pois vai para Radu, ¿no? Que podería leválo Miguel Román, podería leválo Carreira, houbo xente que fixo moi bons partidos. Sí, Jules. Incluso, bueno, Jules o mellor se marca o segundo tamén, ¿no? Bueno, ya. Pero, bueno, ese puntiño vai para Radu. Pois eu vou a darlle un punto tamén para Edu, 3 para Miguel Román e 5 para Borja Iglesias. Teño clarísimo que para mí Borja é o faro deste equipo, e o medo é que hoxe en día hai 2 xogadores que son absolutamente insustituibles no Celta, que son Radu e Borja. A Radu podría darlle tamén un punto, incluso 3, pero tamén quero premiar o labor de Miguel Román durante todo o partido, non? Creo que aguantou bastante o medio do campo, tivo bastantes ideas claras, é un rapaz que apunta que se sigue así con humildade e non lle exiximos máis do que pode dar, e non estamos criticando o primeiro partido que faga mal, pois pode ser un xogador interesante para o Celta. O que logo pode chegar a ser ou non, iso vai depender de moitos factores, porque o fútbol é moi traicioneiro, non? Pero creo que merece nesta ocasión para min Miguel Román esos 3 puntos. E o punto para Edu por o que dixen xa, por o que dixo Fer, por o que dixemos todos, porque o queremos moito e porque non foi capaz, para min que xa o dixen ao principio de todo, de virse abaixo despois dese penalti. Porque claro, que el saíse de titular sorprendeu a todo o mundo, e claro, non sei que minuto foi, pero os 10 minutos, 15, non sei que minuto foi, fixo un penalti. Sí, fixo un penalti. E entón, claro, si entra, sería o culpable. Moita xente xa o señalaría definitivamente, pero el, eso, o que dixo Fer, o que dixen ao principio tamén, e o que dixen deste Jorge, de superar eso, ¿no? Psicolóxicamente iso, ¿no? E iso é moi importante. Por iso que un punto para Edu, 3 para Miguel Román e 5, evidentemente, para Borja, porque cando el está pasan cousas, cando el non está, non sei o que pasa, a verdade. Pero tamén temos o mesmo medo que con Radu, ¿no? Claro. Cada vez que se toca as costas, cada vez que fai algún xesto en plan tal, claro, vemos que está tan ás veces ao límite físicamente que aínda que está nun bo estado de forma e que está pois nun momento moi doce da súa carreira, claro, ese é o tema, ¿no? Cando hai algún problema que outro temos medo, ¿no? Porque ese fondo de armario non é tan longo como nos gustaría. Como debería ser, efectivamente. E aparte de golpes que leva,
Claro, é que o Vamos, os mazan defensas partidos, non? fan del un pandeiro coa anuencia do árbitro, non? Os Sí, árbitros non se atreven a mí outro día eu lin bastante, no, que o árbitro do outro día, Burgos Bengoechea, era moi dialogante, unha persoa pois que falaba moito e tal. Eu non dubido iso, pero a mí non me pareceu que tivese unha actuación realmente brillante. Non, non, en absoluto, eu estou moi de acordo. Sí, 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 Penso sí. que o Celta Sí, tivo sí, sí, moitísimas sí. faltas e recibiu faltas a Sí, sí. Galla todo o tempo e non foi unha arbitraxe fina do xogo, non? Pode que sexa dialogante, non digo que non, pero non penso que foi unha boa arbitraxe Eu técnica. creo que técnicamente fallou en moitas cousas, Sí. e sobre todo eso que dices das faltas. Eu recordo unha que agarran do brazo o xogador do Celta pola camiseta, tiran para o chan, sigan. Eu dicía a xente que tiña ao lado, pero paramos, este árbitro que é internacional, hai que exixirlle un pouco máis do que está dando. Sí, non tivo evidentemente nada que ver no resultado, pero a arbitraxe a min non me parece unha boa arbitraxe. A ver, yo entiendo estoy de acordo. que pudo no ser el mejor arbitraje. También lo digo, hace tiempo ya dije y lo sigo manteniendo que me parece uno de los mejores árbitros, fundamentalmente por sus formas, por la forma de dirigirse a los jugadores, porque no excita, no provoca tensión en los jugadores. Y yo siempre lo digo, cuanta más tensión provoques en un jugador, más faltas va a haber y más conflicto va a haber. Este árbitro se puede equivocar, evidentemente, ¿vale? Yo ahí no voy a meter el dedo en la llaga, pero me gustan esos árbitros. Árbitros que explican, e incluso a Claudio le explicaba al final alguna jugada y Claudio lo reconocía. Entonces, y las formas de pitar. Es decir, el hecho de sacar una tarjeta y parece que le esté agrediendo físicamente con la tarjeta. Ese tipo de gestos, este árbitro no los tiene. Este árbitro toma decisiones con la tranquilidad pues eso. De a mí non me parece un mal árbitro, pero penso que esta arbitraxe en particular non foi das mellores. Debeu ser mellor, a verdade é que debeu ser mellor, pero estou de acordo parcialmente con Fernando que se precisan árbitros un pouco así, ¿no? Sí. Que humanicen un pouco, pero claro, tamén se teñen que humanizar os xogadores, porque os xogadores non axudan nada, non axudan nada, e ás veces os árbitros que non son bons, porque en España non temos un nivel alto. Este es un árbitro, si se quiere decir así, pedagógico, diría yo. Entonces, sí, aunque pedagógicos, pero hasta un punto, porque estos son xogadores xa formados que deberían de ter a pedagogía moi clara. Sí, e moi pero bueno. Ademais moitos non teñen, e a súa idea é enganar o árbitro. Lembrade que a pedagogía non ten que ver só co profesor, senón tamén cos estudantes. Claro, por eso digo. Hai que ser pedagógicos para todo o mundo. Hai xente que debe recoñecer cousas e outros que está claramente que hizo unha falta terrible e dice, no, como yo, no, pues nada. É unha tomadura de pelo ou a un tío que le dan un golpe así aquí e se echa as manos a la cara e se tira al suelo. Pero, por favor, a mí eso me é que me cabrea moitísimo. Sí. Me dieron la cara, como me dieron la cara? Joder, si foi un golpe aquí, además tal cual. Sí. E iso están enganando continuamente en estos árbitros, a verdade que ás veces non me pena. Bueno, pois pasamos o vindeiro partido, pero atención a isto, Antonio, lee este comentario aquí que di, he oído que Antonio dijo, estoy de acuerdo con Fer. Ahí está. ¡Milagro! Ahí está mi hermana. Saludo para Carla. É Carla, claro. É Carla. Sí. Fer, estamos moi de acordo hoxe, moi de acordo. Estás aprendendo moito, Fer. Estoy aprendiendo, sí. No esperaba que se conectara. Le acabo de decir que estaba ocupado y mira, se ha colado en el bar. Bueno, pois o Celta remata a primeira volta da Liga no Pizjuán en Sevilla. 1-1. Ala, ya está, vámonos para casa. Veña, rematamos. 0-3, un partido claro, unha victoria clara, hombre. Quería preguntarvos que se pensades que este é un partido no que agardades que o Celta saia a telo balón ou máis a agardar outra vez atrás e que sexa o equipo local o Sevilla o que leve ao control do encontro. Para mí é un partido trampa porque ese 0-3 do outro día co Levante non favorece nada ao Celta. No. Porque, claro, toman medidas. Claro. Eu creo, sinceramente, que o partido é un partido trampa
que o Sevilla está mal, non está ben, pero tampouco está aí a 2-3 puntos do Celta, tampouco... Ahora ben, o partido en sí mesmo a min pareceme un partido aberto, que o Celta podese dar calquera resultado, a verdade, tal como está o equipo. E tal como están ambos equipos. Se o Celta sae mentalizado, sae concentrado, vai ser un partido que o Celta vai estar atrás, vai dar o balón ao Sevilla, eso prácticamente seguro. Creo, porque é a técnica do Celta actualmente. Se logo saen as cousas ben, vale, pois vai ser un partido moi difícil para mí. Está claro que non é un partido para especular. Eu penso que non se dan as circunstancias, por moito que logo, bueno, temos a vantaxe de que o seguinte partido non é moi cerca no tempo, pero non é un partido para especular nem para dormirse. Tamén estou de acordo co que di Antonio, é un partido trampa, como moitos que levamos tendo nos últimos tempos, pero, bueno, que andamos a ter certa sorte con eses partidos trampa. Entón, bueno, o mellor pois pode ser que se dan as circunstancias non é, digamos, unha saída demasiado complexa se levamos un pouquiño de control do xogo e aínda que non o levemos, se somos quen pois de ter esa velocidade, porque sí é certo que o Sevilla esta tempada non está a ser nada rápido, está a ser un equipo bastante lento, con un chisco que andemos centrados, penso que poden ser 3 puntos e un bo peche de primeira volta, non? Sí, pero non vai ser. Yo creo que va a ser un partido complicado a la entrada, porque bueno, es verdad que fuera de casa estamos mejorando este año, pero bueno, no deja de ser el Sevilla y bueno, creo que también coincido con Antonio, es un partido abierto y el 0-3 creo que fue del Sevilla últimamente puede enrabiar a los jugadores y hacer que el partido sea más complicado de lo que inicialmente podía ser, con lo cual yo pues lo veo difícil, esta próxima jornada. Bueno, para min o mellor é que o Celta está nunha moi boa posición, tranquila na táboa para afrontar este partido que en principio non é un partido sinxelo, non? Por iso... É que sinxelo non hai ningún, Antón, No. Hoxe en día o nivel é tan similar en moitas cousas que detalles definen un partido. Porque o Celta xogando mal gañou en Pamplona, o Celta xogando mal gañou en Vitoria. A ver, partido fácil claro. non hai ningún. Hai moita igualdade, porque a Liga se igualdou por abaixo. A Liga non se igualdou porque todos os equipos deron pasos arriba e se fai un fútbol tal. A Liga está dende o meu punto de vista, igualada por abaixo, onde o nivel baixou moito e moitos están, entonces se poden dar resultados increíbles, non? Que non pensaros, como Levante pode gañar 0-3 en Sevilla? Tal cual. Polo que estamos dicindo un pouco, non? E outros resultados que se dan, así como Atlético de Madrid que aspira non sei que, unha Real Sociedade que está fatal, empatan a un. Bueno, pois é así a cuestión. Entón, bueno, un partido difícil. Carla, que se faz hasta pareado, se o Celta está centrado, o partido está ganado. Tenemos unha poeta aí impresionante, Sí. Sí, de verdade que os baños en Samir son maravillosos. O luns bañeime e bueno, agua fría, pero saí maravilloso, Carla. Tamén di Tino Neira que o Sevilla ten os 2 mellores xogadores da Copa África e por iso hai que ir a por todas. Eso tamén nos beneficia, non? Exactamente. E sobre todo que o Celta é un equipo que só perdeu un partido fora de casa. Sí. Claro, sí, e aparte es que xusto estes xogadores son os que levan todo o peso do Sevilla cando xoga ben, entón, claro, son dúas pezas que para eles son imprescindibles. Claro. Pois, Empate a un, Antón, empate a un. Antonio xa di empate a un, pois entón imos poñer empate a un. Que marca Gol o de Pablo Durán, gol de Pablo Durán. Pablo Durán marca o gol, por certo que... Antes de que te apropies do resultado, pois o dicen rápido. Por certo que podedes dar as vosas prediccións ou facer as vosas prediccións na parte de abaixo do programa e agora, despois de 18 xornadas, temos nos 3 primeiros postos, en terceiro posto
empatados o noso amigo e colaborador Martín González e eu con 11, segundo Rubén Lomba con 13 puntos e primeiro Celtoia con 16 puntos. Carai. Así que, bueno, pois a dar esas porras e a seguir sumando puntos nesta clasificación que queda aínda toda a segunda volta da tempada. Jorge, ti que pensas? Pois eu creo que o que dixen, veña, un 0-3 para imitar o Levante, non imos ser menos que o Levante, non? Imos quedar aí 0-3, Porta Baleira, clean sheet, que se dice, nada. E 3 goles de Borja para subir. Hat-trick, leva o balón asinado, non? Non estaría mal, pero bueno, penso que non vai para non repetir sempre o mesmo, que marca un seguro, eu penso que Borja vai marcar. E os outros dous, pois xa que está en racha, el Abdelawi marcará outro, e Aspas pois pode marcar o terceiro de penalti. Pois Jorge di 0-3, outra clean sheet, outra porta a cero, que non estaría realmente nada mal para un Rado que está a facer unha magnífica primeira metade da tempada. Fernando. Bueno, iba a decir un 2-2, ya que el partido hemos dicho que puede ser abierto, pues vamos a ser coherentes. Y voy a decir un 2-2. Los goles del Celta, pues vamos a poner a Jones El Abdelawi y a Borja Iglesias. Jones. ¿A quién, Fer? ¿A quién? Borja Iglesias y Jones El Abdelawi. Di por aquí Manuela González, coidado non nos vai a vacinar Alfon, leva unha tempada desastrosa, pero teñolle medo. Bueno. Está lesionado, non hai problema. Entón non hai problema. O estaba lesionado. Eu, como Antonio xa colleu un Fernando Home, 2-2, xa te aviso vir a ti. Pois eu vou dicir un 2. Un 2, vitoria do Celta, os goles, neste caso, pois vou dicir que os marca tamén Borja, que está a marcar, e volta a marcar Aspas. Borja e Aspas son os dous xogadores que eu vexo como goleadores neste partido. O Celta leva moitos partidos nos que saca puntos fora da casa. Dicía por aí alguén, non sei se Beretiño, que somos terceiros fora da casa. Se só se xogase fora da casa, o Celta estaría en Champions, pero non é o caso, así que hai que mellorar na casa tamén. E bueno, pois con todo isto rematamos hoxe, pois non chegamos ás 2 horas, Fernando, así que non está mal, non? Non está mal. O control do tempo nesta ocasión, non? Se puede ajustar un pouco máis incluso, pero bueno. Alguén dicía, por certo, que lle gustaría seguirnos en YouTube Music. O programa está tamén agora disponible en YouTube Music porque está conta como un podcast dentro de YouTube, entón podedes achegarvos o programa a través de YouTube Music, pero non en directo, senón que despois, cando o programa está rematado e emitido, pois podedes atopalo tamén en YouTube Music e en moitas outras plataformas. La primera vez que escucho hablar de esa red social, YouTube Music. Sí, é YouTube, pero é como unha especie de Spotify só de YouTube, non? Só de YouTube, sí. Entón, se tes uns vídeos que están marcados como podcast, pois tamén aparecen en YouTube Music e a xente pode escoitalos e baixalos e todo ese tipo de cousas. Outra vez concordo con Fernando, non sabía eso, Fernando, eu tampouco sabía. Es que no lo sabía, la verdad, ni idea. Bueno, entonces, ¿qué? El grito final, ¿no, Antón? Claro, como ademais Antonio hoxe non ten teixeireta ni nada deso, pois... No, de momento estou vago para iso. Tería que tomala co tema da Supercopa, pero xa dixemos bastante. Sí. É que me cabría tanto eso. Quedou claro. Di por aquí Antonio Pérez, hoxe rapantes quentes, pues, Antonio poderá... e despois Beretiño tamén di teño aí baixada a peli de Robert Altman recomendable, Nashville, a película de Robert Altman recomendable máis que recomendable, quero decir, é un dos clásicos do pero non se pode andar pirateando, pirateando nada,
Bueno, dixo baixada, pero non sei se dixo ilegalmente baixada. É unha broma, pode- é unha broma, é unha broma. Poden ter a baixada legalmente tamén, non? Pero sí que é unha película dende o meu punto de vista moi recomendable de Robert Altman, quizá non tan coñecida como a outras das súas, pero a min parece unha película moi realmente que ten un seguimento de culto e ademais é unha película interesante que mostra un pouco esas dinámicas do sur dos Estados Unidos, especialmente con esa iconografía de, pues, non sei, musical, social, etcétera, de Nashville. Así que sí, penso que Jorge está de acordo comigo nisto. Pois xa postos a recomendar películas, eu recomendo unha de Jim Jarmusch que se chama Bajo el peso de la ley e está moi ben, sinceramente gustoume moito e encantoume ver ademais a un dos músicos que máis me interesan a min, ainda que non cantou, que é Tom Waits, que o fai moi ben, por certo. Sí, tamén está na última que teño xusto a bien a semana pasada, Father, Mother, Sister, Brother, que fai un papel pequeno Tom Waits, sigue estando fantástico. Un dos actores fetiches de Jim Jarmusch. De Jim Jarmusch, claro. Que fixo ademais a banda sonora, non? De Blue in the Face e de Smoke tamén. De Blue in the Face, de Smoke, sí. Claro, porque aparte es que Jim Jarmusch é un amante da música, non? Fixo cousas increíbles, fixo un documental maravilloso, unha película sobre Neil Young, verdadeiramente excepcional. Ahora non me acordo tamén, pero outro músico, non sei se ni que, de alguén tamén fantástico. Bueno, é un tipo que a mí me gusta moito, ten de todo, non? É irregular en algunhas cousas, pero teño que recoñecer que hai algunhas películas que moi interesante. E vimos unha película súa hai pouco tamén. Hai unha que me encanta que se chama Noite na Terra, que son diferentes historias que pasan na mesma noite. Esa foi a última. Esa é a última que vin, maravillosa. Esa estupenda. Maravillosa. Además, mantén en cada país os actores de cada país, a linguaxe de cada país, entón, claro, un episodio en Roma, outro en Helsinki, outro en... E a do Taxi tamén, hai unha que en Taxi tamén que é fantástica. É moi interesante, é un director moi interesante, ás veces non comprendido, e non valorado, pero que realmente os que nos gusta un determinado tipo de cine gozamos coas súas cintas, a verdade. Bueno, pois se seguimos a falar de cinema, entón sí que chegaremos a 3 ou pode que 3 ou 4, así que moitas grazas Jorge por ter pasado unha semana máis por aquí polo Bar Celeste, que comece ben o novo semestre no Cubi e agardámoste a vindeira semana. Pois sí, aquí estaremos, temos aí algún exame que outro para a semana que ven e un par de tribunais de teses de doutoramento, que sempre é unha cousa moi interesante, moi apaixonante de facer. Pero nada, aquí estaremos o martes para falar do que pase nos partidos que temos e bueno, falar un pouco desa previa da cita europea que temos xa aí a piques de ter. Sí, partido importante que vai chegar, que tenemos que comentar e facer a previa. Antonio, grazas por estar aí, e xa sabes que a audiencia pide teijeretas, así que a poñerse a traballar. Pois nada, encantado de estar aquí, Fernando, unha fonda aperta, Jorge igual, e sinceramente é un placer falar do Celta, que é a nosa paixón. Somos celtistas de pro, queremos o Celta moitísimo e ás veces eso nos leva a ser máis críticos, outras veces máis amables, pero sempre pensando no ben do Celta. Antón, unha aperta moi forte e gracias por convidarme e por dirixir o programa con tanta seriedade e con tan ben feita. Pois moitas grazas e tamén unha aperta para Fer, que estivo a viaxar moito co Celta nesta primeira parte da tempada, a ver se continúan as viaxes ou non, pero de todos os xeitos aquí tes que estar todas as semanas que podas pasar. Y bueno, ya veremos a dónde nos desplazamos, pero de momento hay que descansar por aquí. Y nada, un placer como siempre estar con vosotros y bueno, un saludo para todos los que nos siguen en YouTube, aquí en esta plataforma, en YouTube Music también, que la he conocido hoy, y también en Spotify, Facebook, iVoox y bueno, y en Instagram también. Sí, así que nada, un saludo a todos y muy feliz año.
Bueno, armonía 3 voces para dar ese berro celeste para rematar Vamos allá. este Ahora programa. deixo eu botando o balón, que son o máis bello que hai aquí. O sea, Bueno, Venga, vale. Pois se é por idade, entón é unha por cuestión idade cronolóxica, hoxe me toca a min. O pero sea, non esquedas que o da idade é unha cuestión puramente cronolóxica, non ten claro, ningún mérito, claro, o sea claro. que É de cronoloxía e de experiencia, das dúas cousas. bueno, en algúns casos sí, en outros non sei, pero bueno, Non no tanto. teu sí, así que Antonio a deixar o balón, pero centra ben, centra así, pon ben o balón aí como Claro, eu como Gustavo López. Gustavo López, efectivamente. Claro. Bueno, pues nada, imos ao logo. Coma sempre, o de sempre. ¡Hala!